Sebastián, vostede sabe que é un dos empregados máis confiables desta empresa. Podería contar con vostede para un traballo extraoficial. Sí, o que faga falta. De que se trata esta vez? Só ten que ir buscar un libro á casa que herdei de meu avó. Está ben. Onde está a casa? Como atoparei o libro? O libro é un dietario de xaneiro do 1987. A casa atópase en San Sadurniño, ali ao lado do Concello, prácticamente. Vaya É cousa moi está no fácil editador este. de atopar. Se me parece que me queira apartar Se do lle medio. darei unha dirección, no... Sei que non me defraudará. Joder, vaya sitio. A ver se encuentro rápido o libro, porque isto non me gusta nada. Aquí non hai nada. Terei que seguir buscando. Fijo que aquí encontro algo. Cada sala é máis bonita que a anterior. E se miro aquí? Por fin o topei, xa ben podo ir. Merda, este non é. Que foi iso? Bah, non parece que funcione. Serán alucinacións menos. Sebas. Tranquilízate. Porque non che vai pasar nada. É unha casa, mete medo a rabiar, pero non te vai pasar nada. E xa non pode quedar moito por buscar. A ver, se aquí non hai nada, que lle vou dicir a isto? Me vai despedir. Que vou facer agora? Ese libro non estaba antes aí. Pois é este.
Tiña que marchar xa. Por que non se abre? Ábrete, ábrete!